Como podes ver na táboa, os adxectivos da primeira clase con dúas terminacións presentan unha forma para o masculino e o feminino, que se declina pola segunda declinación masculina-femenina, e outra forma para o neutro, que se declina pola segunda declinación neutra. Para unha forma rápida de aprendelos, pensa que estes adxectivos son como os de tres terminacións, pero sen a columna do medio.